Moi boas tardes a todos, chegamos as regueiceiras, damoslle moi ben ao cante, mais traballamos cheas leiras. Ti atenda a regueifare, que eu veño moi preparada, a rapaza ainda é nova, eu xa estou algo cascada. Eta che algo cascada, pero tes moita leria, pero pasa a traballar, que ainda non te ninguna hernia. Porque son muller da aldea e vou te poñer ao tanto, podes vir a canda a min, que hai moitas leiras a campo. E hai moitas leiras a campo, e tanche sin labrar, pero vai collendo o sacho e ponte xa a traballar. Eu traballar xa traballo, dixo miña neniña, tes que me vir a axudar e fago unha tortilla. Se me faz unha tortilla, mas dixo de corazón, xogamos che a partida e veremos o Sansón. Non me fales do Sansón, ai repito chu muchacha, que vai pensar o xurado que ando sempre borracha. Non sabemos de quen é o xurado, e o seu premio vai comigo, a regueifa de bergantiños, pero tenche mérito por mijo. Nós vimos de Coristán, co dixo de boas maneiras, hai un ano bautizaronos, somos xa as pataqueiras. Somos xa as pataqueiras, e dixo con emoción, despois pasamos o enlace da página da contratación. Se nos queren contratar, pode dicirlo ao alcalde, nós somos che moi baratas porque dimos de balde. Nós somos che baratas, que a cousa tá que atraca, con que nos dean de beber máis algunha, tamén unha tapa. Eu xa me vou despedir, que son todo un portento, porque aquí neste concurso danchenos moi pouco tempo.